O goberno do PP coa LOMCE pretende españolizar e centralizar aínda máis o sistema educativo actual. Impón un modelo lingüístico que liquida o ensino en galego, garantindo ao alumnado o dereito a non ser escolarizado na nosa lingua, centraliza a fixación dos contidos, uniformiza o sistema educativo mediante a recuperación das reválidas franquistas, usurpa as cativas competencias que temos e afasta totalmente o ensino da nosa realidade social, cultural e lingüística. A LOMCE impregna todo o sistema educativo dos principios neoliberais, fortalece a privatización e a mercantilización da educación, ampliando os concertos educativos e blindando os que segregan alumnado por razón de sexo. A LOMCE conforma un sistema máis selectivo, segregador, elitista e clasista, xa que establece reválidas para acceder a titulación da ESO e bacharelato e itinerarios que condenan o alumnado a obter titulacións diferentes no ensino obrigatorio e expulsan do sistema educativo unha parte importante do alumnado. A LOMCE xerarquiza e recorta os dereitos laborais e profesionais do profesorado e desautoriza e desconfía do seu traballo. Liquida a xestión democrática dos centros mediante un modelo de xestión empresarial no que as direccións serán elixidas pola administración e concentrarán todas as competencias atribuídas até agora ao Consello Escolar e ao Claustro de Profesorado. A LOMCE reforza a confesionalidade do ensino, mantendo a religión no currículo escolar que terá o mesmo valor académico que as outras materias e creando unha materia alternativa. Trátase dunha lei ao servicio da patronal do ensino privado concertado que impón un modelo educativo españolizador e reaccionario baseado na competitividade, na exclusión e na desigualdade social que liquida a igualdade de oportunidades. En consecuencia, a sexta Asamblea Comarcal da CIGA e despois da folga do 9 de maio que foi secundada por 90% do alumnado e profesorado galego e contou cunha movilización de máis de 15.000 persoas en Vigo, exixe a retirada da LOMCE e a elaboración dunha lei do sistema educativo galego. Vamos a ler tamén outra resolución de outros compañeros. Solidaridade coa situación dos presos e presas políticas galegos e galegas. É o noso deber denunciar a situación que están a sufrir os e as militantes independentistas que están en prisión preventiva de longa duración, a dispersión sistemática que conculca a propia legislación penitenciaria española, a desatención higiénico-sanitaria e alimenticia, o trato vexatorio ás familias e a demonización das súas ideas políticas. Neste sentido, queremos denunciar como outra gravísima e iminente expresión do dereito penal do inimigo o xuicio político ao que se enfrontan o próximo día 24 de xuño 4 independentistas galegos e galegas na Audiencia Nacional Española e que é o preludio, segundo xa anunciaron os seus abogados nos medios, dunha campaña de criminalización, detencións e probablemente ilegalización de organización e colectivos independentistas galegos que é inasumível e inaceptável desde o punto de vista de calquera óptica mínimamente democrática. Diante do xuicio na Audiencia Nacional Española de 4 independentistas galegos, os próximos días 24 e 25 de xuño, desde a 6ª Asamblea Comarcal da CIGA da Comarca de Vigo, queremos, primeiro, denunciar a excepcionalidade xurídica a que están sendo sometidos estes cidadáns galegos, presos sen se celebrar o seu xuicio, dende hai ano e medio e dispersados a centos de quilómetros dos seus lugares de residencia, nun incumprimento grave da legislación e dos convenios internacionais asinados polo propio Estado español. Segundo, manifestar a nosa solidariedade cos familiares destes independentistas presos diante da extorsión económica a que se ven sometidos como consecuencia da dispersión penitenciaria, ao ter que facer todas as semanas centos de quilómetros para poderlos visitar, así como diante das actitudes de menosprezo e desconsideración de quen son obxecto por parte das institucións penitenciarias. Terceiro, facer público o noso rexeitamento ás elevadísimas peticións de anos de cárcere que se fan a estas persoas que se suman un total de 64 anos con solicitude de penas de cárcere que, nalgún caso, son equivalentes ás que se piden para os casos de asesinato con ensañamento. Bueno, resolución sobre o sector naval presentada polo metal.
A sexta Asamblea Comarcal da CIGA en Vigo reclama a defensa do sector naval por parte do Goberno Central e da Xunta de Galiza, asumindo as súas responsabilidades ante as consecuencias dramáticas e irreversibles saídas dunha resolución desfavorable por parte da Comisión Europea da Competencia. O impacto social e económico de dita resolución sentenciaría o futuro de Vigo e a súa bisbarra. Asemesmo, solicita a participación da CIGA e de todos os veciños familiares na manifestación conxunta convocada en defensa do sector naval para o vindeiro xoves 27 ás 8:30 da tarde dende Vía Norte. Polo dereito ao ensino en galego, derrogación do decreto 79/2010 do plurilingüismo. A lingua galega está vivendo un dos peores momentos dende a promulgación da Lei de Normalización Lingüística no ano 1983. A imposición do decreto 79/2010 foi perpetrada polo Partido Popular para procurar unha maior reducción da presencia da nosa lingua nas aulas galegas e prohibir a docencia das matemáticas, da tecnoloxía e da física e a química en galego. A galegofobia dos gobernos do Partido Popular concretouse, ademais, en legislar para eliminar a realización dunha proba en galego para o acceso á función pública que tamén se contempla no borrador da Lei do Emprego Público, deixando máis que patente a súa intención de limitar os dereitos lingüísticos dos galegos e das galegas. As movilizacións impulsadas pola plataforma, Queremos Galego, da que forma parte a CIGA, demostran que a cidadanía, e moi especialmente a clase traballadora que ten na CIGA o seu referente, rexeita este modelo lingüicida. Foi precisamente grazas a esa movilización social que se creou o clima necesario para que finalmente no 2012 obtivésemos unha sentencia contraria ao Decreto 79/2010 que nos proporciona aínda máis argumentos para reclamar a derrogación deste decreto e a aplicación do Plan Xeral de Normalización aprobado por unanimidade polo Parlamento Galego en 2004. A sexta Asamblea Comarcal da CIGA Vigo exixe a derrogación do Decreto 79/2010 e o cumprimento, como mínimo, do establecido no Plan Xeral de Normalización para a Lingua Galega no camiño de conseguir a plena normalización lingüística e o ensino totalmente en galego. A Asamblea Comarcal da CIGA cree imprescindível unha regulación e planificación inmediata do sector do telemarketing. En Galiza contamos con arredor de 5.450 postos de traballo, totalmente inestábeis e precarios. As empresas maximizan beneficios levando traballo a países con condicións laborais peores que as nosas ou centralizándose en Madrid. Pidamos galego na atención telefónica. Exixamos a Xunta que decrete a obrigatoriedade da prestación destes servicios na nosa lingua. Combatamos a inestabilidade no telemarketing. A Asamblea Comarcal da CIGA posicionase en contra da creación de novos centros comerciais nunha cidade como Vigo, que xa conta con 9, algún deles moribundos. Experiencias noutras cidades como en Compostela, caso das Cancelas, ou na Coruña, Marineda, dan unha mostra real de que supoñen estes macroinvestimentos. Ao non haber unha maior demanda real de consumo, os postos de traballo simplemente se trasladan dun lugar a outro, sin xerarse unha creación neta de emprego. O pequeno comercio pecha en detrimento destas áreas e as características dos novos postos laborais son peores. O futuro da comarca de Vigo non está en destruir o Monte de Cabral, nin en facer o emblemático edificio Bandeira, a competencia do mercado do Calvario, nin tampouco en construir un novo centro comercial na estación do AVE. Exiximos un maior investimento na nosa economía productiva, que é donde realmente se xera a riqueza. É un erro seguir apostando polo sector servizos nunha comarca tan castigada polo desemprego. En defensa dos servizos públicos, o Partido Popular emprendeu unha cruzada en contra dos servizos públicos e dos seus empregados e empregadas, co obxecto claro de acelerar o seu desmantelamento e a súa privatización. Asistimos á reducción dos salarios e das pagas extra dos empregadas e empregados públicos, á destrución do emprego, á supresión dos dereitos laborais, á anulación das ofertas de emprego e ao despedimento de miles de docentes, persoal sanitario e empregadas e empregados públicos en xeral. Toda unha política de deriva ultraliberal de destrución permanente de todo o público que impide o dereito democrático de acceso universal a servizos públicos tan básicos e esenciais
como a educación e a sanidade. Mentre se reduce a inversión e o gasto en educación, sanidade e servicios sociais, restringindo o acceso da maioría social, desvíanse cantidades inxentes de dinheiro público a empresas privadas que, a final de mercantilizar e privatizar todo o público, tendo na nosa comarca exemplos escandalosos desta situación, como é a construcción do novo hospital de Vigo e o mantemento con fondos públicos de centros privados afín a Opus Dei. Non é posible unha sociedade xusta e igualitaria sen uns servicios públicos gratuitos e universais, xa que facilitan a igualdade social e dan cobertura aos sectores sociais máis desfavorecidos. A sexta Asamblea Comarcal da CIGA Vigo exixe a restitución de todos os dereitos laborais e salariais dos empregados e empregadas públicas, a desaparición das diferentes modalidades de privatización, o cese dos recortes nos servicios públicos e o incremento dos orzamentos necesarios para que se faga efectivo e real o dereito universal e gratuito a uns servicios públicos de calidade a todas e todos os galegas e galegos. Contra o imperialismo en apoio dos povos en loita pola soberanía e xustiza social. A sexta Asamblea Comarcal da CIGA de Vigo manifesta a súa firme posición antiimperialista favorable á paz e aos dereitos de todos os povos do mundo e a súa soberanía e a unha vida digna, con liberdade e xustiza social. Por iso, denunciamos os planos inxerencistas e belicistas das grandes potencias occidentais, hoxe concretados en Siria, por medio de bandas de mercenarios e que aspira a crear as condicións dunha nova intervención militar imperial co único fin de convertela tamén nun Estado sumiso aos intereses do capital transnacional, seguindo o modelo do ocorrido en Libia. Igualmente, rexeitamos as ameazas do imperio e nomeadamente de Israel contra Irán. Denunciamos tamén a complicidade do Estado español con estas manobras e reclamamos novamente a súa saída da OTAN. Apoiamos os procesos revolucionarios e de transformación social que están en marcha en América Latina. E nomeadamente saudamos a resistencia do pobo cubano no seu combate ao imperialismo e na construción do socialismo. Tamén saudamos especialmente o pobo de Venezuela, que hoxe recolle con forza o legado inolvidável do comandante Chávez para seguir avanzando na súa revolución bolivariana. Saudamos os povos que en todo o mundo se erguen contra a tiranía e as medidas antisociais dos seus gobernos, nestes días encarnadas nas grandes movilizacións no Estado turco e no Brasil. Finalmente, solidarizámonos coas nacións en Estado que en todo o mundo loitan pola súa liberación e particularmente coas dignas loitas de Palestina, o Sahara e o Kurdistán. Contra a criminalización das ideas e os movimentos sociais por parte do aparato represor do Estado. Ningún movimento social contestatario está libre da ameaza de aparecer como novo inimigo público. En datas recentes, membros do goberno español non tiñan reparo en comparecer comparando os escraches con nazismo e a plataforma de afectados pola hipoteca con ETA, e mesmo asocian o aborto con ETA, en claro intento de criminalizar a reivindicación actual do movimento feminista. Recentemente, os e as veciños de Cabral, que se opoñen ao macrocentro comercial en Porto Cabral, tamén sufriron nas súas propias carnes esta situación cando comuneiras e comuneiros intentaron acceder a unha reunión non permitindo a entrada ás forzas de seguridade do Estado. O resultado desta agresión deixou tres veciños detidos e torturados nun cuarto a escuras do IFEBI. A represión sufrida polo sindicalismo da CIGA nos últimos anos exemplifica as notas que definen o dereito penal do capitalismo. As penas desproporcionadas respecto do dereito penal ordinario, como recoñeceu a propia Audiencia Provincial de Pontevedra, ao estimar o recurso dos sindicalistas Carlos Alján e Marcos Cadórniga polos feitos acontecidos durante a Folga Provincial do Comercio de Alimentación. Detención realizadas con violencia e desproporción, como aconteceu co compañeiro Bernal, realizando o traballo gráfico para a CIGA na Folga Xeral do 29 de marzo 2012, os reiterados procesos judiciais pola folga do metal aos que foi sometido o compañeiro Antolín Alcántara, un deles xunto co compañeiro Vítor García, en un intento claro de neutralizar mediante penas de cadea o noso modelo de sindicalismo combativo. A sexta Asamblea Comarcal da CIGA da Comarca de Vigo, primeiro, rexeita e denuncia a criminalización en todas as súas formas que están a sufrir os movimentos sociais da nosa comarca. Segundo, solidarízase con todos e todas os compañeros da CIGA que mediante multa, suicios, agresións ou outras formas foron represaliados.
A sexta Asamblea Comarcal da CIGA Vigo reivindica que este espazo no que nos atopamos recupere o seu nome histórico. Teatro Rosalía de Castro. O Goberno, resolución a sexta Asamblea Comarcal da CIGA de Vigo. O Goberno de Madrid e a Xunta de Galiza están destruindo a sanidade pública galega, introducindo copagos, recortando a asistencia sanitaria, suprimindo dereitos e desmantelando e privatizando os centros sanitarios. Agora o Partido Popular pretende aprobar unha lei de garantía de prestacións que engana a poboación prometendo tempos de espera imposibles de cumprir polos recortes e que permitirá aos hospitais privados apoderarse do escaso orzamento da sanidade pública. Unha lei que o único que garante é o negocio para a sanidade privada. Na área sanitaria de Vigo ocultan a metade das persoas pendentes de operación das listas de espera e os servizos de urxencia sofren colapsos diarios por falta de recursos. Mentres tanto, a obra do novo hospital, que sufriu un serio recorte en camas, servizos e persoal, leva meses parada demostrando o fracaso do modelo privatizador. A sexta Asamblea Comarcal da CIGA de Vigo reafírmase na defensa da sanidade pública e anima ao conxunto das traballadoras e dos traballadores a participar nas mobilizacións para defendela. Todos contra as ETTs na automoción. O Goberno quere sair da crisis aumentando o número de traballadores contratados mediante ETTs, sustituindo o traballo con dereitos polo traballo semi-escravo. Rebaixan o salario, os contratos teñen duracións medias de 6 días cunha sinistrabilidade máis elevada. Aumentan o beneficio dos empresarios, reducindo o nivel e as condicións de vida dos traballadores e das traballadoras. Dificultan o exercicio dos dereitos colectivos de negociación, representación, conflito e folga. Carecen estes compañeiros e compañeras de dereitos sociais e laborais. O CEAGA, o Cluster da Automoción de Galicia, como lobby mafioso e de poder, enche o sector con ETTs. A automoción é a día de hoxe o sector de referencia na comarca, a hora de marcar as condicións laborais dos traballadores e das traballadoras. Coa entrada das ETTs nun sector que non as coñecían, antes do comezo da crise, están marcando o camiño na rebaixa das condicións laborais de todos os traballadores e traballadoras na comarca de Vigo. A CIGA loitará ata eliminar as ETTs que nada fabrican, nada producen, nin prestan servicio algún, fora o tráfico de traballadores e traballadoras e atropelo dos seus dereitos no sector da automoción, fora da comarca. Proposta de resolución da Unión Local do Baixo Miño e a CIGA Ensino de Vigo en apoio das traballadoras e o traballador despedidos no San Xerome. Na Unión Local do Baixo Miño estamos mantendo un conflito co Centro San Xerome Emiliani de atención a persoas con discapacidade por mor do despedimento por represión sindical de 4 afiliadas, 3 afiliadas e 1 afiliado da CIGA Ensino pasado 5 de abril. O seu despedimento persegue enviar unha mensaxe exemplarizante a todas as traballadoras e traballadores do sector para que se preguen aos dictados das empresas e non exixan os seus legítimos dereitos como fixeron estes compañeros no seu día, presentando unha demanda de conflito colectivo que lle levou a CIGA e que se resolveu con sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galiza a favor dos traballadores e traballadoras. Dende a Unión Local e a CIGA Ensino iniciamos un calendario de mobilizacións ao día seguinte do seu despedimento. Levamos, por tanto, 11 semanas de mobilizacións que chegarán prácticamente aos 3 meses. Repartimos panfletos, recollimos sinaturas, fixemos concentracións os sábados na Alameda, coincidindo co mercado, entrevistamos cos alcaldes do Baixo Miño, a Gasco de Tui, que non respondeu a nosa solicitude, realizamos asambleas abertas para a cidadanía e moi especialmente unha numerosa manifestación o 24 de abril que, grazas á participación das delegadas e delegados das distintas federacións, tivo un grande impacto na localidade. O vindeiro 27 de xuño levaremos 50 días de concentracións diarias ante o centro, 50 días nas que un grupo de máis de 30 persoas fixo e fai escoitar as súas demandas e reclama a readmisión das persoas despedidas. Para poñer fin a este intensísimo calendario de mobilizacións, agora que ademais se achega a data do xuízo, imos convocar novamente unha manifestación na Guarda. Será o vindeiro día 27 de xuño, desde as 11 da mañán, e queremos recadar de novo o vosso apoio para podermos realizar unha mobilización contundente que dé a mostra do apoio que a CIGA lle expresa ás compañeras e compañeros despedidos e deixe patente na Guarda a importancia de contar cunha central sindical como a CIGA, que é quen de dalo todo polas traballadoras e traballadores.
A sexta Asamblea Comarcal da Ciga de Vigo reclama a readmisión das traballadoras e o traballador despedidos e o fin da represión sindical na empresa. Ao mesmo tempo, expresamos a nosa solidariedade con Raquel, Paola, Nuria e Moisés e o noso apoio á manifestación convocada o vindeiro xoves 27 de xuño na Guarda. A sexta Asamblea Comarcal da Ciga Vigo mostra a súa solidariedade e esta resolución con que a Ciga non apoia as aperturas en domingos e festivos no comercio, solicitando a todos e a todas que non merquen estas datas para non colaborar coas grandes imperios empresariais e para non destruir máis emprego e as vidas de todas as familias. Sexta Asamblea Comarcal, resolución da Coordinadora do Automóvil. O sector do automóvil, despois de haber perdido máis de 10.000 postos de traballos directos na nosa comarca, como consecuencia da política especulativa financiera, a patronal entra nunha nova fase de precarización tanto nas condicións sociais como económicas, implantando salarios máis baixos, flexibilizando a xornada laboral e incluindo e incluso deteriorando a saúde no traballo. Dentro desta elevada perda de dereitos, suliñar a presenza cada vez maior de traballadores e traballadoras por ETTs. Neste sentido, a Coordinadora de Automóvil iniciou unha campaña contra este mercadeo de man de obra barata e de aí que solicitamos o apoio desta sexta Asamblea a esta resolución. Bueno, esta xa é a última. Carta en solidariedade cos esforzos sindicais dos traballadores de Telecable Tamaulipas. Os abaixo asinantes pronunciámonos en solidariedade cos traballadores de Telecable que ante a falta dunha organización sindical, pois o Sitatir agrupa a menos do 10% da planta laboral e son a oficina matriz, e a necesidade de facer fronte ás agresións da patronal, decidiron organizar unha sección do Sindicato Nacional de Traballadores do Cinema, Radio, Televisión, Comunicacións e similares, agrupado na Federación de Traballadores Independentes. Lembramos que, entre moitas outras agresións patronais contra os dereitos laborais en Telecable, atópanse o non pago de tempo extra, falta de pago de incapacidades, falta de pago dos riscos de traballo, etc. etc. Denunciamos fortemente a reacción bárbara da patronal que pasou ao despedimento aleatorio dos traballadores e traballadoras, incluindo a un militante da Liga de Mocidade Comunista, sospeitosos de impulsar o sindicato, que lanzou con hostilidade a súa garda privada contra quen en rúas contiguas aproximanse a repartir follas e pegar cartaces, que tentou infiltrar a organización sindical. Saudamos a conformación dun comité de despedidos e que a sección sindical asuma a defensa de todos os despedidos. Celebramos que os esforzos de construción sindical seguen adiante.